Mensaxe de agradecemento do PP aos 226.000 pontevedreses que o pasado domingo escolleron a papeleta conservadora, un apoio que outorga aos populares 11 escanos por esta provincia, situándose 8 puntos por diante da segunda forza máis votada, o Bloque Nacionalista Galego. Obtivemos 1,6 puntos, 34.500 votos máis que na convocatoria do ano 2020, aventaxamos en case 8 puntos e preto de 50.000 votos a segunda forza, o BNG, e sacamos o triple de apoios que a terceira forza, o Partido Socialista, con quen nos separan 20 puntos ou que é o mesmo 150.000 votos. O presidente provincial entende que Pontevedra amosou este domingo a súa confianza masiva no PP e no candidato Rueda. Tal e así explica Luís López que os datos non deixan lugar a equívoco. O Partido Popular da provincia de Pontevedra obtivo o domingo o mellor resultado nos últimos 15 anos nunhas eleccións autonómicas, tanto en votos como en porcentaxe. Segunda conclusión, de novo tinguimos o mapa de azul do Partido Popular. Gañamos en todas as comarcas, nas 10 comarcas, en 54 dos 61 concellos, en 29, case a metade, superamos o 50% dos votos. E apunta que o PP conquistou históricos bastións da esquerda como a Illa, cunha pequena vantaxe de 28 papeletas por riba do BNG, manténdose ademais como referencia tanto no ámbito rural como no urbano. Neste último caso, salientando os resultados das dúas principais cidades da provincia. Malia non ser a primeira forza, en Vigo obtivemos o mellor resultado en 10 anos, o que confirma esa senda de crecemento que o partido está experimentando ali desde as pasadas municipais. En Pontevedra, na cidade de Pontevedra, na capital da provincia, a vitoria foi aplastante, con máis de 10 puntos de diferencia sobre a segunda forza. O presidente provincial aproveitou tamén hoxe para despedir a Marta Fernández Tapias, líder do PP en Vigo e vicepresidenta da Deputación de Pontevedra. Tal como avanzara, ponlle punto e final ao seu paso pola política logo das eleccións deste domingo. O tamén presidente da Deputación matizou tamén que polo de agora non hai nada decidido arredor do novo organismo do goberno provincial, ata que se faga efectiva a renuncia de Tapias no pleno deste vindeiro venres.